Bos días a todo o mundo, moitas gracias por estar aquí, eso o primeiro de todos, por compartir este espacio e darlle contido. Antes de nada presentarme, son Trinidad Domínguez, veño en representación do equipo decanal, como secretaria e vicedecana de Calidade, e moi brevemente quería introducir este coloquio que nos presenta hoxe o profesor Barquero, porque despois os propios ponentes van a profundizar. Sobre o tema que hoxe se vai a tratar, o primeiro que se nos presenta é unha gran dicotomía, como o profesor Barquero contextualizou e deixou presente nas súas redes sociais. Hai un gran, hai unhas grandes, empeza cada vez máis ganas de vivir no rural, pero co sustento da cidade. Entonces aí se produce unha gran dicotomía, porque realmente o rural témolo que repensar, pero témolo que repensar non dende as cidades, sino dende o propio rural. E aínda por riba tendo en conta algo moi importante, que é o contexto no que nos atopamos, que é o contexto de Galicia, ca súa dispersión, ca súa forma de entender o rural. Polo tanto, se nos engade que tampouco podemos extrapolar modelos de éxito ou modelos que estén funcionando en outras áreas, porque aquí temos un contexto totalmente diferente. Entonces, creo que todo esto dá pé para poder hoxe afondar dende diferentes perspectivas cos diferentes ponentes no presente e futuro do rural. E nada, sin máis dilación dou paso ao profesor Barquero para que dé presentación aos diferentes ponentes de hoxe. Buenos días, seré breve. Como sabéis todos, desde hace décadas venimos hablando de la particular situación de las áreas rurales. Despoblación, pérdida de actividad económica, vaciado territorial, envejecimiento, degradación medioambiental y abandono. Yo creo que esos son unos ítems reconocibles por todos nosotros. Podríamos continuar con otros muchos, pero creo que eso resume en gran medida cuál es la situación desde hace mucho tiempo de las áreas rurales. Una situación que ha cobrado actualidad, lamentablemente, por la epidemia de incendios forestales de este pasado verano, pero que también en el análisis de lo que hemos vivido, sobre todo en el mes de agosto, subyace lo que yo comentaba antes. Pues bien, para hablar del presente y del futuro del mundo rural, que es de lo que se trata hoy y del motivo por el cual estamos todos aquí reunidos, contamos con la presencia de cuatro profesionales de excepción que están ahí cuando deberían de estar ya sentados en la primera fila. Disculpas por teneros de pie durante un ratito. Como viene siendo habitual en estos foros, y creo que es una de nuestras señas de identidad, los que van a hablar desde la tribuna siempre serán profesionales. No es porque desmerezcamos a otras personas que tienen que opinar, por ejemplo, los cargos institucionales o cualquier otra cosa. No es así. Entendemos, esto es una facultad de ciencias empresariales y turismo, entendemos que hay que darle voz a los profesionales, que los cargos institucionales, y yo he sido cargo institucional y de alguna manera también sigo siéndolo, tenemos que escuchar bastante más a los que de verdad son expertos en las cosas y que también pueden tener maneras de ver la cuestión diferente. Entonces, contamos hoy con, como dije antes, con cuatro profesionales de excepción. El orden es un orden aleatorio, fue así como contacté con ellos y como fueron aceptando el intervenir en esta sesión de hoy, no obedece a ninguna otra lógica que a cualquiera se le pueda ocurrir. Primero es Juan Picos Martín, subdirector de la Escuela de Ingeniería Forestal de la Universidad de Vigo, con sede en Pontevedra, doctor ingeniero de montes, investigador sobre gestión forestal sostenible, silvicultura, prevención de incendios forestales, aprovechamiento e integración entre el monte y la industria. En segundo lugar, Amalia Gallego Sequeiros, directora de comunicación del balneario de Mondariz, licenciada en periodismo por la Universidad Complutense de Madrid, creo. MBA por el Instituto de Empresa, inició su actividad periodística en el Faro de Vigo y con posterioridad ha pasado por diferentes gabinetes de comunicación, sobre todo de importantes firmas de moda. En tercer lugar, Dubi González Pernas. Digo lo de Dubi porque me han dicho que es así como te conocen no solo tus amigos, sino profesionalmente. Viticultora y colleiteira. Utilizo la palabra en gallego porque entiendo que eso le da una especial particularidad a la cuestión de dedicarse a esa importante tarea. Socia de la adega Dona Elisa en la denominación de origen Ribeiro, y hasta el año 2012 desarrolló una larga y fructífera vida profesional dedicada a la formación y a la administración en una entidad conocida por todos nosotros como es la Academia. Y en cuarto lugar, pero no por ello con menor relevancia que los anteriores, contamos con José Ramón Justo Feijoo, director de la Federación de Razas Autóctonas de Galicia y secretario de la misma federación a nivel estatal, veterinario, y que además viene de una zona, profesionalmente hablando, muy entrañable para mí, como es Fuente Fino, en el Concello de Coles, al cual yo estoy adscrito, como algunos de los presentes que no voy a mencionar para que no dar demasiadas pistas, sobre todo a Hacienda. Bueno, y antes de darle la palabra a los ponentes, quiero anunciar los próximos actos, porque esto no para aquí, todo continúa. El 4 de diciembre, jueves, es decir, dentro de 13 días, apuntadlo, por favor, vamos a celebrar unas jornadas técnicas sobre longevidad, termalismo y finanzas públicas, a las cuales estáis todos invitados, por supuesto. Hablaremos de cómo el envejecimiento afecta a las pensiones, al gasto sanitario y cómo podría ser recomendable y viable incorporar los tratamientos balnearios a la cartera de servicios del Sistema Nacional de Salud. Por cierto, en estos momentos existe un grandísimo debate sobre la cuestión en Francia y el gobierno ha recibido un serio varapalo en este tema, por lo menos de momento. Ya veremos lo que acontece a futuro. Y en enero volveremos a tener otro encontro como este, con este mismo formato, a finales de mes, en el cual hablaremos también de un tema que primerísima actualidad, como es el tema de la vivienda. Y sin más, invito a los ponentes a acercarse a la mesa. Bueno, pois moitas grazas polo convite. Tamén é un placer vir polo campus de Ourense, polos nosos compañeros de Ourense. Xa se dixo que eu traballo na Escola de Enxeñería Forestal no campus de Pontevedra, cosa que o meu pai, que era do Couto de Ourense, nunca lle gustou, pois sempre preferiu que eu estuvera no campus de Ourense, pero a Escola de Enxeñería Forestal a temos alí. Por tanto, é unha honra poder estar aquí convosco. E tamén é un pouco unha responsabilidade falar, digamos, dende o ámbito de coñecemento forestal, pois nunha provincia que este ano pois viu pois absolutamente reseteado boa parte do seu territorio por culpa dos incendios. E digo reseteado tamén por algunhas das cousas que vou comentar. Pero esa afección tan intensa que tuvemos este ano, pois faime pois ter a responsabilidade de abordar este tema. É certo que, como se di, que un árbore fai máis ruido cando cae que cando medra, pois obviamente pois os forestais este ano estamos sendo requeridos porque fixo moito ruido. Outros anos, cando a cousa non vai tan espectacularmente mal, pois normalmente é máis difícil acordarse de nós, non? E por eso é unha das primeiras cousas que tamén quero dicir, non? Está moi ben espertar as conciencias e o interese nestes momentos, pero creo que ademais é extensivo en boa parte do que imos falar no medio rural, as cousas teñen que ser persistentes. De pouco valería pois que como efecto rebote do que vivimos este ano quixéramos cambiar moito en moi corto plazo e rapidamente, en canto pasen un ano ou veñan as chuvias, etcétera, pois volvamos a olvidar, porque necesitamos que o traballo se faga pois como medran as árbores, espacio e ben plantados, me refiro, ben diseñado, pero con moito tempo para que se poda facer. Pero antes de entrar un pouco así no que eu creo que ten que ver co que vivimos este ano, gustaría facer unha reflexión acerca do título xeral que ten o coloquio de hoxe, no? Que fala sobre ese mundo rural, no? Cando eu estudiaba, empezou a ser un termo de moda o desenvolvemento rural, vou utilizar o termo en castellán, desarrollo rural, aquela, pois sempre me xerou uns sentimentos encontrados, o propio termo, desarrollo rural. Quere dicir que había que desarrollar algo que estaría subdesarrollado. É dicir, o rural xa estuvo desarrollado, xa estuvo moi desarrollado. De feito, o problema durante moito tempo da nosa historia foi o desarrollo das cidades, pero o rural era o sitio que realmente tiña desarrollo. Co cual, xa estábamos a falar de desarrollo, era porque o subdesarrollamos. Vale. Non é un sitio virxen que temos que pensar como explotar, é un sitio que tuvo moitas cousas e que deixou de telas ou empezou a ter dificultades e agora parece que temos que axudar. Vale? Pero se esquecemos de onde vimos, é moi difícil ser quen de buscar esas solucións. O termo en galego gústame máis porque o desenvolvemento pois tamén pode ser algo que está envolvido, está aí, pero está envolvido. Non somos capaces de velo hasta que non o desenvolvamos si utilizamos así esa paradoxa. Por tanto, parece que son o mismo termo traducido, pero eu creo que hai matices que teñen interés. Cando eu estudiaba decía que o desarrollo rural tiña que ver con dous factores: xerar rentas no rural e distribuir rentas no rural. Era moi básico. Xerar e repartir. Pero ten moito máis detrás. Non é só, primeiro, non é só xerar rentas, porque mesmo xa sabemos como xerar rentas no medio rural. E vou poñer un exemplo moi sinxelo, un parque solar está xerando rentas no rural, esas rentas están indo do sitio, pero está xerando algo. Pero non fai falta moita xente e probablemente esas rentas nunca se acaden no propio medio. Por tanto, xerar rentas e distribuirlas na cercanía donde se está a xerar. No. Pero aparte hai pois, tres cousas que veñen en relación con esas, que sería o emprego, os servicios e sobre todo a cultura. Porque o medio rural é algo máis que unha fábrica distribuída, é unha cultura detrás, é unha cultura que tivemos, é unha cultura que mesmo en algún sitio xa perdemos. Pero non vas poder manter nada se non volves xerar unha cultura, aínda que non sexa exactamente a mesma que tivemos. Entón, eu creo que cando un analiza ese termo do desarrollo rural nesta máis complexidade, xa non é un tema meramente contable, como xero e como reparto, sino como xero, como son quen de dar oportunidades de emprego, como teño que dar servicio a esa xente e como son capaz de conseguir unha cultura, un sentimento de pertenza, máis aló de que eu, pois, o mellor podo residir na cidade e me movo a un pobo a desarrollar unha actividade económica e me volvo para a cidade. Teño ese sentimento de pertenza, non? Entón, se non somos capaces de artellar eso, non somos quen de chegar a un mundo rural, a unha área rural suficientemente sostible e que poda mínimamente acadar o seu potencial. E despois, do punto de vista das distintas actividades que se poden desenvolver no rural, e vou obviar servizos que non son despreciables, pero non veñen no meu ADN profesional, e voume quedar fundamentalmente cos que teñen que ver co sector primario, o sector agrogandeiro e forestal. Xa digo, sin obviar os potenciais servicios e industrias que pode haber asociadas na cercanía dese produto primario. Todos estes eidos que ás veces malamente entendimos como sustitutivos uns de outros ou competitivos uns de outros, non ten sentido esa aproximación. Se pensamos nun cesto de vimbio, tamén produto clásico do noso rural, e alguén preguntara cal é o vimbio que sostén o cesto, ninguén saberíamos responder, porque ningún vimbio sostén o cesto e todos o sostén. Si no medio rural non trenzamos as actividades de forma que podan ser complementarias, e podan, algunhas son estacionais, outras son menos, pero se non xeramos esa complementariedade e incluímos outros vimbios como xa pode ser esos servicios ou como poden ser esas transformacións industriais, seguiremos facendo un mundo rural feble. Por tanto, por concluir esta primeira exposición, o que eu me gustaría sería ser quen de saber, que non o sei, por eso probablemente estuve na universidade, por a miña vontade de querer saber, como trenzar correctamente eses vimbios e como aproveitar esas oportunidades e esas complementariedades neses vimbios. Un deses poderá ser o ámbito, digamos, do que máis me atañe, que é a produción forestal, a propia actividade que se pode desenvolver en espacios forestais. Pero sempre como un vimbio máis dese propio cesto. Así teremos oportunidades e tentaremos evitar que a día de hoxe o que está a pasar é que o maior xestor do territorio en un sitio como Ourense este ano, pois é o lume. E non é ningún de nós, é unha amenaza probablemente para todos nós. Nada máis, gracias. El orden es el orden. Amalia, es tu turno. Muchas gracias. Bueno, estoy encantada de venir aquí y realmente hablaros un poco de lo que pensamos en el balneario de Mondariz, de cuál es el futuro del mundo rural, ¿no? Presente y futuro del mundo rural. Nosotros tenemos que volver un poquito atrás, ¿no?, para poder hablaros del proyecto en general y de lo que pensamos que es hacia dónde va el rural gallego, ¿no? Un espacio y un lugar que tiene realmente un potencial que a veces no nos damos cuenta, ¿no? Y volver al pasado, porque hay que volver a unos señores hidrólogos que llegaron en su momento de Pontevedra, que llegaron en su momento al balneario de Mondariz, que no existía, bueno, realmente a la zona de A Gándara, en Mondariz, y se dieron cuenta de que había unas aguas mineromedicinales que tenían un valor increíble y que a partir de ahí se podía construir una ciudad balnearia, un poco siguiendo las líneas de las ciudades balnearias europeas. Lo que está claro es que el termalismo es un valor totalmente ligado al rural gallego y, si nos damos cuenta, en todas las provincias realmente gallegas tenemos un espacio termal importante, ¿no? Y esa es una de las ideas que empezaron a desarrollar los Peinador, ¿no? Construir una ciudad balnearia alrededor de 110 manantiales que localizaron en la zona, en una zona pequeña, y sobre todo construir un espacio de termalismo, pero también de servicio, también de encuentro, ¿no? Y convertirlo en un balneario importante en Europa. Primero, en aquel momento los galenos recomendaban las aguas del balneario de Mondariz para las personas que tenían diabetes, no había la insulina y era extra la insulina natural. Una de las primeras ginecólogas españolas, que se llamaba Concepción, pues decidió apostar también por utilizar esas aguas un poco para los tratamientos de las enfermedades femeninas, ¿no? Entonces, todo empezó un poco a crecer porque realmente esa esencia de Galicia, esas aguas medicinales podían dar muchísimas posibilidades de ocio, de salud y de negocio. Estamos hablando del rural como espacio a recuperar, ¿no? Para poder, bueno, para que sea rentable, porque realmente hay un momento importante que es el volver a la esencia, ¿no? Y sobre todo vivir en un espacio más creíble, ¿no? Más importante para las personas, ¿no? Ellos crearon realmente eso, pero pensaron en basarse en algo tan importante como era la cultura del termalismo, en lo que era la parte que aportaba el termalismo a la salud y también en algo que era la internacionalización. ¿Por qué? Porque entendían que si el valor añadido que tiene el rural, en este caso las aguas termales, no se comunicaban, no se podían conocer y, por tanto, no iban a suponer la creación de riqueza, ¿no? Esto se desarrolla desde finales del siglo XIX hasta mediados del siglo XX, hasta que En Mondariz lo que pasa es que hay un gran incendio, 100 años desde la declaración de las aguas, bueno, de las aguas medicinales como un valor importante y se paraliza un poco todo lo que es la actividad termal, la actividad incluso económica de la zona. En el momento que el gran hotel desaparece, quemado, pues se paraliza todo y tienen que pasar 20 años hasta que llega un economista, Javier Solano, nuestro actual presidente, y decide recuperar un poco todo. ¿Cómo? Dándole un poco la vuelta y adaptando lo que era el termalismo tradicional a lo que ahora se denomina turismo termal, interpretando pues una serie de parámetros que habían dejado los Peinador a partir de la salud de las aguas medicinales, pero sobre todo creando un espacio adaptado a los nuevos momentos y buscando otro tipo de público, otro tipo de cliente, pero sobre todo manteniendo un poco el balneario un poco como un motor económico de toda esa zona, ¿no? De todo esa zona del condado Paradanta. Un trabajo que se desarrolla hasta la fecha y que vuelve un poco a poner encima de la mesa la importancia y el valor de las aguas medicinales en una zona rural de Pontevedra que está muy cerca realmente de Ourense. Nosotros siempre consideramos que los Peinador tenían razón cuando hablaban de un balneario global, un balneario gallego. Nunca pensaron en la parte que les correspondía por ser de Pontevedra o Ourense o Lugo o Coruña, sino que realmente ellos hablaban un poco de globalidad. No era cuestión de pelearse por quién tenía las mejores aguas, quién tenía el mejor hotel balneario, quién tenía el mejor cliente, sino que lo que había que hacer, ellos lo defendían, era diversificar todo lo que era ese valor de aguas, ¿no? Y construir pues algo común que podía ser, pues lógicamente, la Galicia termal, ¿no? Que estamos un poco todos defendiendo. Eso es un trabajo que desde hace unos años, en concreto 21 años, llevamos desarrollando en Balneario de Mondariz, pensando que lo que tenemos que hacer es seguir la línea de los hermanos Peinador, que en 1920 precisamente vendieron en toda Europa y en Estados Unidos una cosa que se llamaba guía turística destino Galicia, ¿no? Estamos hablando de que Galicia no solo era termalismo, sino que en Galicia también había pues, otra serie de valores y otra serie de condicionantes. Se trataba un poco de sumar. ¿Hacia dónde vamos? Nos encontramos ahora en un momento en el que parece que Galicia se está poniendo de moda, quizás por los cambios de las temperaturas, etcétera, y entonces tenemos que seguir un poco persiguiendo esa posibilidad de mantener ese destino Galicia, ¿no? Ese destino Galicia, sobre todo en el rural gallego, ¿no? En estos momentos, el responsable de turismo de la Xunta, Merelles, está en Nueva York. ¿Qué hace en Nueva York? Pues vendiendo un proyecto que llevamos trabajando desde hace unos años, que es precisamente conseguir que a partir del año que viene, que se abre una línea directa a Nueva York, Santiago de Compostela, los americanos, los canadienses, vengan a conocer esa Galicia rural, esa Galicia que ya es conocida en toda Europa y en todas partes por esas aguas medicinales, ¿no? Entonces, creo que lo que hay que hacer, si queremos que este rural gallego se active, es basarlo en creérnoslo, creer en todos los valores que este rural tiene, como un poco ha pasado en este proyecto, ¿no? En Balneario de Mondariz, comunicarlo, porque eso es fundamental, y sobre todo internacionalizarlo, o sea, conseguir llegar a otro tipo de personas, ¿no? Un poco para que haya un flujo constante y poder mantener los puestos de trabajo. Nosotros en estos momentos acabamos de cumplir 150 años desde nuestra fundación. Tenemos 160 familias dependiendo directamente, trabajando en el balneario, y otras tantas familias que trabajan de una forma indirecta con nosotros y desde el rural, en un pueblo que es el más pequeño, casi el más pequeño de Galicia, y sin embargo nos hemos hecho además un sitio, además de dar beneficios a toda la zona y a un montón de gente que viene de fuera a trabajar, hemos conseguido que creciera ese pueblo, que creciera el pueblo de al lado, pero es que además hemos conseguido que la gente quiera venir a un sitio tan pequeñito como es Mondariz, ¿no? Desde un montón de partes, pues Llamando la atención en un montón de sitios. El otro día un compañero del mundo de la prensa me mandaba una columna que había escrito en un periódico que hablaba sobre el futuro del turismo gallego y sobre el turismo sobre todo termal, ¿no? Y en ese momento me pareció importante lo que decía, era toda teoría, y nosotros siempre trabajamos desde la práctica, porque la teoría está muy bien para el punto de partida de un proyecto, pero en 3 siglos que llevamos ahí, si nos basamos solo en la teoría, yo tengo claro que no hubiésemos llegado a donde estamos. Y en ese momento, mi sentido de periodista, ¿no? Y sobre todo mis ganas de crecer, de luchar por Galicia y por el rural, le mandé otra cosa, y era la certificación de que estábamos finalistas de los primeros Spain Travel Award y somos los únicos gallegos. Ese premio se entrega el día 1 de diciembre en Madrid, está detrás Tour España y somos los únicos gallegos que estamos ahí. Cuando en Galicia hay espacios y hay empresas y hay lugares que podrían estar con nosotros. ¿Por qué? Ahí lo dejo. Quizás porque a veces hay que adaptarse a los nuevos tiempos, a las nuevas tecnologías, a las nuevas ideas, a los nuevos, a las nuevas tendencias, ¿no? Y eso es un poco de los grandes valores que tenemos que tener, ¿no? Creernos lo que tenemos entre manos, creernos que es algo importante, que tenemos unos valores que mucha gente quiere y que no tiene, ¿no? Y tenemos que defenderlos. Y a veces hay que defenderlos desde el corazón, no solo desde la teoría pura y dura. Sí, bueno, me vais a permitir un inciso. Yo es que soy un fanático del termalismo y un enamorado de la experiencia de Mondariz, que creo que es una de las grandes experiencias del mundo rural más desconocida en nuestra comunidad autónoma. Decir que se han escrito un par de tesis doctorales y algún que otro libro, por ejemplo, de un Valdeorrés, de Gurriarán, que tiene sobre Mondariz Balneario y que os recomiendo que leáis. Bueno, disculpad por el inciso, Y le paso la palabra... Perdón, ¿y por qué somos más conocidos fuera que dentro? Bueno, eso no Cuando realmente somos gallegos 100%. Nos lo vas a comentar luego en el coloquio. Le paso la palabra a Dubi para que nos dé su visión desde la práctica de una viticultora y colleiteira de una denominación de origen tan emblemática como Ribeiro. Cuando quieras. Escóitaseme. Se non, eu póñome de pé, eh? Máis perto. Moi ben. Bueno, pois moitas grazas ao señor Vázquez Barquero por esta invitación a este coloquio. Falar sempre ben, cando se fala con respeto e, sobre todo, con interés do mundo que nos rodea e no mundo no que nós estamos invertindo o noso tempo. Efectivamente, eu vou a falar dun tema que eu penso que nos interesa a casi todos, porque afortunadamente Ourense é unha das provincias que ten 4 denominacións de orixen, entre elas a miña, que é o Ribeiro. Moitos dos problemas que nos encontramos cada día os viticultores, colleiteiros ou non adegueiros, foron xa enumeradas polo señor Barquero cando iniciou a súa presentación. Falaba de despoboación, de abandono, de que a xente xa non está no rural. Efectivamente, si partimos de aí, sabemos que eso é así. Os que xa nacemos no século pasado, e moitos dos que estamos aquí creo que así é, recordamos as aldeas cheas de vida. Os nosos avós cuidaban dos netos porque os pais foron emigrantes e marcharon porque non tiñan no rural, na súa aldea, un medio de vida. Empezou as primeiras migracións, pois, por exemplo, eu poño o exemplo de meus pais, de cara a Asturias, pero outros foron de cara ás rexións como País Vasco, Cataluña. Despois Foise xa pasando a Europa, Francia, Alemania, Suiza, e eso todo fixo dúas cousas. Unha, deixar sí que efectivamente un núcleo de poboacións ailladas, que foron perdendo as súas casas, que foron perdendo a xuventude, pero tamén é certo que trouxeron riqueza. Gracias a esas esforzos fixeron casas, puderon comprar terras, ai a terra. A terra daquela era moi pouquiña, ben sabemos o tema de preocupación que tiñamos e que temos do minifundismo. Antes tiñamos unha terra, chegaba o avó, tiña cinco fillos, partío en cinco cachos, cada vez ese cacho iba sendo máis pequenos hasta que, claro, loxicamente non podía manter as novas familias. Entonces, de aí veu a despobración e o abandono de moitos dos territorios. O outro día alguén me enviaba unha foto do ano 1965 do pueblo de San Andrés, donde eu teño a adega e donde hai un museo que tendes que visitar. Eu te barro pa casa, a ver se entendedes. E entonces víase precisamente unha das casas rodeada toda de viñedo. Si ahora vades ahora aos pueblos, encontrades algunhas zonas que efectivamente sí teñen ese viñedo, pero a maior parte está abandonada. Pois a eso hai que lle poñer remedio. O outro problema co que nos encontramos todos os que traballamos no rural son a gran dificultad que temos non só físicamente, porque loxicamente traballar unha terra non é fácil, eh? A que escoitades moitas veces ese tema de beber o viño bébecho cualquera, pero o malo é dar o sulfato. Efectivamente, traballar no rural é complicado, exixe moita dedicación, exixe certo aire de romanticismo. Eu penso así, non sei vos, pero sí que hai que partir dunha base. Si tú amas o que fas, vas a salir adiante. Nós particularmente a miña pequeña adega, empezámola case ao final da etapa da nosa vida, na terceira idade esa que agora falan por aí. Durante uns anos foi sempre un desexo que tivemos de pór en valor aquelo que nos legaron os nosos avós, aquelo polo que se sacrificaron os nosos pais, para poder ter unha casa, unhas terras, e eso todo a nós doíanos moito non darlle ese valor. Entonces, pois bueno, decidimos nun momento determinado de que había que darlle unha nova vida a unhas terras. E pódese facer. Nós temos un pequeno proxecto moi pequeniño, quizás unha das adegas máis pequeniñas do Ribeiro, pero partimos da idea de que a terra non se debe abandonar. Aí tamén, certamente, non podes poñerte a facer as cousas de calquera maneira, tes que partir de certos conocimientos. Pois que conocimientos? Pois o que che pode dar a experiencia, a tradición, a historia que tes vivido coas túas familias e tamén, por suposto, tes que ter un punto de vista comercial, de marketing, de saber facer un bo produto, pero tamén saber comunicalo. Enfrentarse ás labores diarias non é fácil. Eu entendo aos jóvenes, aquí hai algúns, que lles parece que ese mundo é moi difícil de levar, porque facer unha inversión nun rural tes que contar cunha adega, partindo dunha casa, tes que contar cunhas terras, se non hai que compralas, tes que contar cunha serie de maquinarias, afortunadamente hoxe axúdannos a non ter o traballo tan físico que pasaron os abuelos, pero todo eso ten un coste e, loxicamente, tes que despois sacarlle pois un proveito. Dificultades, todas as que queirades. O señor, non me acordo o nombre, disculpe, falaba dos incendios. Juan, falaba dos incendios, sí, efectivamente. Os que estamos nos viñedos conocemos esa problemática, pero hai outras moitas, eh? Estás a traballar, estás coidando todo e de pronto vas o día ás vísperas da vendima, por exemplo, e tópaste. Co que unha manada de jabalís che fixeron unha festa que non vexas. Non só eso sí que eu quero poñer aquí este tema moi, moi presente porque desanima moito, eh? Desanima moito. E non digo só o jabalí, digo o corzo, outras moitas historias que nos suceden aos labregos. Antes ibas polo pueblo e tú vías as viñas, as veigas, todo labradiño, e aí non pasaba nada. Ahora que as ves cercadas, hasta o feísmo que se dice da construcción está sucedendo no rural, que tú tes unha viña de 1000 metros e tela que cercar porque senón non chegas coa vendima ao seu puerto. Entonces, por supuesto que eso a administración ten que tomar medidas. Eu son moi ecológica, eu gústame moito a fauna, pero non quero ver o meu produto perdido como está sucedendo nestes momentos. E xa non falemos dos incendios, por suposto. Polo tanto, todas esas circunstancias poden ser solventables, pero tamén hai outras que nos pesan e moito aos pequenos viticultores, aos pequenos adegueiros. E é o tema administrativo. A ver, neste momento estamos sufrindo unha serie de cambios tan fuertes que eu digo que son a veces hasta abafantes. Non sei se a palabra é entendible. É moi bonito estar no campo, estar na eso, pero claro, eu digo que hai veces que me paso máis horas diante do ordenador, xa non son viticultora, volvo ser administrativa, volvo ser... A ver, as leyes, por suposto, que son necesarias, porque non podemos seguir baixo os términos que se estaba a traballar no século pasado. Lóxicamente, son necesarias, pero tamén teñen que vir nunha medida que non fagan que o pequeno viticultor, o pequeno adegueiro, a pequena industria, o pequeno ganadeiro, se vexa con imposibilidad de poñerse ao día. Eu particularmente, pois bueno, tuve a suerte de, a través do mundo laboral, efectivamente, estar un pouco en contacto con todo este tema de tecnoloxías e demais, pero o agricultor puro e duro, que non pudo, ou que non pode poñerse ao día, élle moi complicado adaptarse ás novas normativas. Desde o noso pequeno mundo, cando falamos tomando un viñiño, dicimos, é que nestos dalá de Europa fan nosas leyes pisando moqueta. E entón, que sucede? Que non se adaptan a conocer o territorio, baixar a pé e ver si realmente esas leyes que estamos a facer son beneficiosas para un conxunto en xeneral. Efectivamente, despois temos outras administracións, os ministerios, as xuntas de Galicia ou as comunidades autónomas, que sí están un pouco máis perto de nós e que se dan conta de que hai moitas desas leyes que nos poñen moitas trabas. Entonces, eso é un tema que hai que valorar na medida de que non podemos decidir que hai que facer unha cousa de certa maneira se antes non se comproba que eso é beneficioso e que o viticultor e o gandeiro ou o que sexa vai poder adaptarse sin ter unhas grandes dificultades. E por último, todo este tema está moi bonito, pero hai que saber comunicalo. Eu sempre digo tamén que é precioso ter un traballo que a ti te satisface, pero logo hai que mirar o entorno no que vives. Galicia ten patrimonio, ten historia, ten termalismo, ten tantas cousas que temos que valorar e que entre todos, eso é o que sería a solución dun mañán, que eu espero ver, que fagamos unhos produtos que circulen a través do territorio e que a xente que nos veña a ver poida disfrutar do noso monte, da nosa ganadería, do noso termalismo e beberse un bo viño de calquera das de O, sobre todo se é ribeiro moito mellor, e disfrutar do noso territorio. Todo eso é posible, solo fai falta que os que aquí estamos a falar, a administración, que por aquí vexo algúns que nos están a escoitar, que estén atentos e que baixen a terra onda nós e que nos teñan en conta á hora de tomar decisións. Moitas gracias. Hola, buenas tardes a todos. En primeiro lugar, agradecer ao profesor Barquero que nos haya invitado a esta xente das vacas e das ovellas, que aparecemos pouco por aí, pero bueno, de vez en cuando aparecemos. Precisar unha cousa, que veño de Coles, porque temos alí a sede no Pazo de Fontefiz, pero veño de Verín. Nacido en Celanova, pero pacido en Verín, e o mismo tema de ganadería, un non é de onde naces, nace. E aquí está presente un veciño meu, o doutor Emilio, daquel hermoso vale de Verín, que non se caracteriza precisamente por ter moita ganadería, non? Dedicámonos máis a outra cousa. Bien, pois entonces agradecer ao que nos haxen invitado e poder ter a oportunidade de falar frente aos que falan. A veces estamos aquí con moita xente que son que deciden, que teñen influencia a nivel de outras das administracións, e é bo que podamos expoñer a veces os que nós pensamos que son os problemas, que pode ser que coincidan ou non coincidan con nós. No tema ese que nos ocupa hoxe no coloquio, que é o presente e o futuro do medio rural, bueno, o presente creo que o sabemos todos, máis que nada precisar algunhas cousas que podemos estar de acordo ou non. Que hai un abandono medio rural, parece ser que menos que antes, bueno, porque hai algunhas iniciativas que aparecen en prensa, pero eu creo que comentaba desde o principio que é vivir no medio rural co diñeiro do medio urbano. Entonces, si houbera que vivir no medio rural co diñeiro que produce medio rural, xa non sería tanto. Nós estamos intentando que se produzca así na ganadería, estamos intentando que a produción gandeira que sea autosuficiente e desde sempre consideramos no eido das razas autóctonas, que é o negociado que nos levamos, que se consideren aqueles gandeiros que sean empresarios. Ingreso menos gasto igual a beneficio, esa norma tan precisa, e que podan desenvolver así a súa actividade, non sobrevivir, que é o que sempre se lle planteou, senón que podan desenvolver a súa actividade, pois teñen fillos e teñen dereito a facer moitas cousas. Hai un abandono menos que antes, pero bueno, dicen que se incorporan á actividade agraria, que hai moita xente que se incorpora, pero eu hasta ahora non vi ningunha cola nas oficinas agrarias pelexándose a xente de que eu vou primeiro e tú vas despois xa. Non, eso non creo que non se produce, non? E entonces, o día que se produzca eso será que o medio rural está moi demandado e que se gana diñeiro, porque ao final temos unha costumbre casi todos de que nos gusta ganar diñeiro, a todos. E o que diga que non, minte, ou que ten moito. Pero entonces hai que procurar que as oportunidades se den, non? Entonces, hai que ter novas iniciativas que se van poñendo e que chamen a atención pa que a xente se poda incorporar nese medio que lle chamamos rural, que había que definilo a veces, non? Existe un diagnóstico que hai unha atomización da propiedade. Bueno, non nos poñemos de acordo no medio rural para ordenar a propiedade, pero bueno, tampouco se poñen de acordo no medio urbano. Non sei, creo que aquí o plan o Plexón en Ourense tamén andan a voltas, en Verín andan a voltas, que é do 86, entón, non se poñen no medio urbano, pois vanlle dicir ao medio rural que cada un vive nunha esquina. Entonces, o que pedimos de sempre para poder desenvolver actividades empresariais no medio rural, me refiero viño, ganadería, etcétera, é que haxa sitio donde poder ejercela, non? Parcelas de 400 metros cuadrados, 200 metros cuadrados, funcionaba moi ben cando eran os nosos abuelos nos anos 40, porque era a intensificación máxima do que é a agricultura e a ganadería, pero non había internet, non había Netflix, non había estudios, non había nada, procurábase sobrevivir, é o único que se procuraba. Entonces, ou hai un acuerdo entre todas as forzas políticas para dicir ou arreglamos isto ou excusamos de estar falando aquí continuamente, porque, non sei, mover un marco neste país é unha cousa complicada, incluso con asesinatos, non? Que había o asesinato, é unha barbaridade, non? Pero que me refero que nós tiñamos un gandeiro que estaba pendiente dunha finca que estaba ao lado, que non daba localizado a quen era o dono, e entonces dixémoslle, meto o tractor e empezará. Apareceu o dono. Eu teño uns herederos en Nicaragua. Enteráronse en Nicaragua. Bueno, pois eso é un chiste, pero é o que temos que facer de que temos que adaptar o que farían os nosos abuelos á época de hoxe. Non vamos a idealizar o que era nos anos 40, porque tan ideal non era, porque todo o mundo marchaba pa fora. O sea, meu pai emigrou a Venezuela porque aquí non había nada que rascar. E entonces non era tan ideal, non? Era moi bonito e vendo desde hoxe tendo o cu amarrado, non? Entonces parécenos todo moi ideal, os pájaros cantan e todo eso, pero non debía ser tan ideal cando marcharon casi todos para fora. Todo eso, todo non ter unha base territorial que, repito, que. Exigiría un acuerdo de todos nós representando a través dos partidos políticos, cousa que se ve un pouco complicada porque está esperando un a ver que fai o outro, pero eu creo que é necesario porque estamos xogando cas cousas de comer. Pode haber faltar a luz e todo eso, pero como a xente lle falte de comer, temos un problema gordo, que non o dá parado nadie. Pero bueno, e agora estáse vendo que están subindo os precios de todas as alimentacións porque non hai xente traballando. Entre as enfermedades nas vacas e que a xente está abandonando eso porque é tan rentable, tanto lle pagan da PAC, que non quedan, e entón ao final está subindo, non? Porque decía, vou comprar carne a ver se vai subir, porque dixen na televisión que se vai poñer a 40 euros. Bueno, pero lei de la oferta e la demanda, supoño que nesta Facultade de Ciencias Empresariales sabrán eso perfectamente, non? Entonces, a baixada de rendimiento implica a baixada de población. Pero baixada de población e non hai xente para os negocios. Eu cada vez que paseo por Verín vexo un negocio pechado novo. Iso que é? Porque non rentúa, a xente non pecha por vicio. Ou pecha por jubilación, pero non hai nadie que poda poder continuar con ese negocio. Iso que implica que cada vez hai menos oferta de servicios no medio nas comarcas. Eso tamén implica que se convirten algúns en oligopolios e incluso monopolios. Solo vendo eu xamón, ou solo vendo eu a roupa, entón poño o precio que me interesa, ou compras ou non hai. Ou te vienes a las ciudades, a Ourense a comprar, ou ao Corte Inglés, ou al Amazon. Que en teoría o Amazon falo desde o sillón da casa, non? Pero eso vai creando todo, ao final todo eso. Bueno, pois hai unha baixada de servicios, empresarios, os oligopolios, todo producen produtos máis caros no medio rural. Que futuro se pode plantear nesto? Non é fácil. Non é fácil plantear un futuro de solucións. Pero bueno, algunhas ideas é, primeiro, sensibilizar a población de que existe un problema no medio rural, por esto estas xornadas que se fan dentro do que é o medio rural da nosa do medio urbano da nosa provincia, que, bueno, podemos decir que pode ser Ourense, o medio urbano, pois é importante, non? Que tamén é importante que houbera aquí personas moito máis novas, que quizás o día de mañá pois poden ser conselleiros ou poden ser hasta presidentes da Xunta e que podan, bueno, quedar na cabeza que poden facer esas actividades, non? E sobre todo facer política agraria. Eu penso que no noso país levamos sin facer política agraria desde sempre. A ver o que dice Europa, os becerros hai que matalos aos 3 meses porque dan unha axuda en Europa, os becerros mátanse aos 8 meses porque hai unha axuda en Europa, e ao final estamos como estamos, superficies, que é a base de todo, é como se temos unha cantidad de xente a facer empresas e non temos polígonos. Aquí estamos facendo ao revés, temos moitos polígonos, pero non temos empresas. Bueno, pois na política agraria eu penso que hai que facer unha política agraria. A donde queremos camiñar e se Europa nos axuda nese camiño, pois eu penso que sí. Pero si se poñen de acordo, sobre todo todas as forzas políticas, non? A distribución, o futuro nas nosas explotacións. Eu dudo que os pueblos que hoxe viven dúas personas que podamos recuperar. Teño as miñas dudas de que Santa María en Vilardevós que viven dúas personas, eu creo que se vai poñer duro que lle arreglen a carretera porque total son dúas persoas de 80 anos e ao final dice, bueno, en fin. O que sí pode ser, digo eu, que pode ser o que é a comarcalización, as comarcas que podan vivir, porque non é ter unha granxa de vaca rentible, ai, perdón, rendible ou sostible, está moi de moda ahora. Pero esa xente ten que vivir e ten fillos. E que fan dous rapaces no medio dun pueblo eles dous solos? Non, ao final non, absolutamente nada, porque teñen que pelearse, matarse cos outros rapaces e socializar, que esa é a función que teñen na sociedade. Por lo tanto, ao final termínanse vindo para a comarca ou marchando po medio urbano porque se aburren, non? Entonces eu penso que non sería raro que se poda facer unha actividade vital no que é na cabeceira de comarca e que tú podas acceder a ese medio rural cunha explotación rendible que che permita vivir perfectamente, pagar Netflix e pagar o que che dé a gana no teu medio. E algún pode vivir exactamente no pueblo sempre que teña bos desplazamientos. Eu penso que nun ano andaremos en burra, porque ahora nin o coche eléctrico, bueno, pues nós temos tamén, vamos a recuperar a ver se dentro de pouco temos unha raza cabalar para poder facer eso, para poder dedicarse. Bueno, bromas aparte. E no medio urbano, e no medio rural, o aplicar a tecnoloxía de hoxe non podemos estar como nos anos 40, aplicar a tecnoloxía para que traballem, se poda traballar o menos posible para ter o máximo rendimiento, que é o que se fai en calquera actividade económica. E entonces hoxe temos tecnología de localizar os animales onde están fora, hasta incluso. Estamos barallando a posibilidad que nesas franxas secundarias que se inventaron ahora pa que non ardan os pueblos, o resto que arda, que dá igual, os pueblos é o máis importante, entonces esas franxas hai que mantelas, pero non sei se a alguén se lle ocurre que cando rozas unha finca antes do 31 de maio, que anda todo Dios loco buscando a xente que lle roza as fincas antes do 31 de maio, caen catro gotas no mes de junio, e no mes de agosto está perdido outra vez. Entonces, bueno, pues estamos collendo insumos de fora de gasoil ou gasolina pa rozar. Bien, non sei que hasta ese punto. Nos ofrecémonos como ganadería a esas historias de podelas manter, porque, bueno, non sei, unha vaca máis ou menos, aquí hai compañeros que poden, 30 ou 40 kilos de materia seca son diarias, que bullen e la transforman dos solomillos, esas cousas. Cordeiros 10 ou 15 kilos de materia seca que tamén a transforman en cordeiros. Había un rebaño, non me acordei, un rebaño en Cualedro, na zona de Lucenza, que tiña 1100 cabezas de ovino, non sei que, o que podedes pensar multiplicando eses 10 kilos diarios, todos os días, sábado e domingo e fiestas de guardar, comendo todo eso desde Lucenza hasta Cualedro. Bueno, pues non hai nada que arder. Non hai nada que arder. E se non hai nada que arder, pois entón non arde. Eso é unha das recetas, non? Tamén o viñedo, facendo solucións de discontinuidade a través do medio rural, non todo é ganadería, inda que é o noso negociado, pero se hai ganadería, ao lado hai un viñedo, non vamos a decir en Galicia zonas cerealísticas porque non somos, pero todo eso pode haber, digamos, se hai un incendio nunha plantación forestal, que tamén Juan supoño que saberá moito mellor o que é a profesionalización das explotacións forestales, de non poñer aí, e sabe Dios, e vaiche boa, a nós non lo permiten porque nos sancionan por todas as esquinas na ganadería. Me refiero que esas cousas de discontinuidade, pois pode arder unha explotación forestal de 10 ou 20 hectáreas, bueno, pois unha baixa de explotación, por o que, pero non arde mil e pico, que é o que non se pode permitir. E unha respuesta que eu sempre digo que é unha barbaridade, é que hai que traer xente pa aquí. É como traes a xente, dunha corda non veñen. Entonces, a única maneira, penso eu, é co diñeiro, con cuartos. Entonces hai que facer unha aposta de que os que veñan a medio rural, definan ustedes medio rural, Ourense ou o que sea, unha baixada de impuestos, pero bestial, que igual sale máis barato, eh? Un 50% de exención de impuestos de IRPF ou do que sea das empresas, virá xente vai aquí a teletraballar, porque está moi moderno eso, virá tal, e algún desas cantidad de xente que poda vir, algún terá iniciativas para poder facer algunha empresa que poda dar unhas oportunidades donde poder desenvolver a túa vida. Porque eu non sei a maioría da xente, os rapaces hoxe, moitos xa non teñen conexión co medio rural. Eu xa tuve que quedar con meu pai para localizar as 49 parcelas que tiñamos en Celanova, que sumaban 10.000 metros entre todas. Iso estaba sin partir desde a época casi de Isabel II. E os meus fillos xa non saben onde están. O día que nós desaparezcamos, pois será unha cousa que hai por alí, pero nada máis, non ten valor, que encima ahora están localizadas, estamos que nos mandan unha carta pa limpialas. Están localizados, non sei que lle mandan a carta ou non, pero bueno, en fin. Entonces, unha apuesta fundamental que eu creo que poden facer as administracións, as contas teñen que botar eles, porque arde, porque é imposible de manter o medio rural sin ca riqueza que temos nós en Galicia. Esto dentro de 2 anos todo o que ardeu está todo verde, ou menos. Nós temos sancións dos nosos gandeiros de vacún porque as vacas, cando reflorece todo eso que ardeu, non hai quen as sujete porque queren comer o rebrote. E sabedes que hai unha lei que sanciona aos gandeiros que levan as vacas a pacer a eses terrenos, porque é como na película aquela de, non sei se é Matrix, unha película que collía un infractor antes de cometer a infracción. Entonces está legislado, pois gandeiros presupoñen que son eles os que queimaban. Ahora parece ser que non son eles, nin... entonces, pero sigue esa lei vigente. Están mandando multas de que pastorearon a súa vaca con tal sitio, 400 euros por pastorear unha zona quemada que solo conoce la administración. Porque está 3 años e, bueno, cando vamos pola autopista pon alí 120. E sabemos que hai que ir a 120. Pero se hai que ir a 110, como aquela vez que hubo que baixar as velocidades, cambiaron as señales de toda España. Pero en cambio no vacuno, alguén sabe que nesa zona non se pode pastorear 3 anos, pero sabe solamente o que sanciona. En cambio, o outro non o sabes. Desde que fecha hasta que fecha. E está tratado, de alguma maneira, ese medio. No tema de incendios, lumes prescritos, temos algunha iniciativa con Juan. Lumes prescritos é utilizar el fuego a tufa. Nós utilizamos o fuego continuamente. Cando estamos nunha casa, en unha chimenea, utilizamos el fuego. Por que non se pode utilizar el, eso sabe moito máis ele, seguramente? Cando os incendios forestales arden cunha masa tan grande, prodúcense unhas temperaturas tan elevadas que ao final cristalizan os minerales. Eses minerales cristalizan, non se incorporan ao suelo, arrástranse e ven a erosión. Entonces, a veces quizás alguén dixo que la eficacia del sistema de incendios forestales provoca estos incendios tan grandes. Porque hai un conato de incendio pequeño, van a apagar inmediatamente y eso continúa creciendo hasta que pasan 10 o 12 años y es el desastre, como pasó esta vez, que si alguno de ustedes estuvieron alguna vez cerca de un incendio forestal a 500 metros ardiendo un pino, no hay quien pare. Y tener un helicóptero al lado apagando y no llegar agua abajo porque llega con vapor de agua. Eso no se ha apagado. Hay que tener cuenta que se extingue y nada más. Bueno, y nada más. Iría por encima de la mesa para que tengan conocimiento. Ahora escóitase ben. Bueno, yo voy a hacer una cosa que no se suele hacer. Me vais a permitir que haga una cosa que normalmente cuando los ponentes intervienen, pues pasamos al público. Pero yo creo que aquí puede haber un interesante coloquio entre los ponentes. Entre otras cosas porque a Juan se le han hecho alusiones por todos los demás. Entonces, cuando menos a Juan le vamos a dar la posibilidad de que diga algo antes de pasar al público. ¿Te parece bien? Sí, sí. ¿Os parece bien a los demás? ¿Os parece bien a vosotros? Por alusiones, que se diría. Sí, no, por complementar lo dicho, ¿no? Se ha descrito por parte de Moncho aquí hay tres cosas que son distintas y que yo siempre intento aclarar en el caso de los incendios, que son tres conceptos que mezclamos. Una cosa es el fuego, otra cosa es el incendio y otra cosa es la emergencia. El fuego es un elemento, es un factor del ecosistema, es una herramienta. Cuando ese fuego se propaga sin control, pasa a denominarse incendio. Pero un incendio no tiene por qué ser una emergencia. Un incendio que afecta meramente a superficie forestal, superficie natural, es un incendio y habrá que controlarlo, etcétera. Pero cuando empieza a afectar al riesgo a las personas y a las infraestructuras, eso es una emergencia, ¿no? Y lo que viene pasando es que confundimos las tres cosas. Si tratamos todos los incendios como emergencias, eso será una profecía autocumplida. Todos los incendios inmediatamente pasarán a ser emergencias. Serán de un tamaño que siempre afectarán a los bienes. Por lo tanto, recuperar el uso del fuego como una herramienta de gestión del territorio, ya no digo de prevención de incendios, de gestión del territorio como una herramienta más. El fuego fuera de un motor, porque el fuego dentro de un motor lo usamos y a todo el mundo le parece bien. Y sus emisiones no nos duelen tanto. Sin embargo, cuando uno ve la pila o ve el combustible o ve el matorral ardiendo con un ganadero o con un agricultor, se preocupa por las emisiones y se preocupa por esas circunstancias. Entonces, volver a recuperar el fuego en su naturaleza como una herramienta más del territorio que nos van a hacer falta todas. Mi abuela plantaba tojo, mi abuela usaba la bosta para hacer fuego, y eso significa que es que no tenía otra cosa que arder. Y ahora mi problema, solo saltando dos generaciones, es que tenemos demasiado combustible. En menos de 100 años hemos pasado de tener que recoger las semillas de tojo de la corte para echarla entre las piedras a ver si salía algo, a que yo ahora mismo cada vez que voy al monte vengo picado hasta las orejas. Muy eficiente fue mi abuela, porque ahora hay tojo están por todos los lados. Entonces, nos van a hacer falta todas las herramientas para volver a esa, bueno, si no a esa situación, como ya se ha dicho, no siempre era deseable ni romantizable todo lo que ocurría en aquel momento, pero para no estar en el extremo totalmente contrario. Y pongo otro ejemplo, que también me contaba un señor, hace 100 años, estamos hablando de 100 años en términos históricos, en términos de sociedad, es antes de ayer. La gente estaba peleando por tener acceso a la tierra, porque le redimieran los foros, porque fuera capaz de ser titular de las parcelas, hace 100 años. Los herederos de esas parcelas ya no quieren las parcelas. Las parcelas por las que se mataron sus abuelos o sus bisabuelos ya no las quieren, no las metas en la herencia que me metes en un problema, que no sé ni dónde están. En 100 años hemos dado la vuelta al país como un calcetín y eso nos está generando problemas que no somos capaces de controlar. No digo volver a eso, volver a tener gente sin tierra o volver a tener gente que tiene que darle ahí los diezmos a la iglesia, sino no estar en el extremo contrario de que ahora mismo la tierra no nos haga falta. Entonces ese es un matiz y ahí doy toda la razón en el tema del fuego. Y después vuelve a ser lo mismo. El detalle importa incluso en el caso, pues, de la gestión forestal. Yo soy de los que nos han ardido algún monte que teníamos algún proyecto puesto y que hubiera destacado en julio como un ejemplo, y ahora en septiembre he ido a verlo quemado, pero tampoco ardió igual. Es decir, las cosas a veces, en determinados momentos, no puedes evitar que el incendio llegue, pero sí puedes evitar que el incendio se comporte de una determinada manera. Debajo de ese pinar, y si ese pinar ardió es porque no hubo nadie allí para apagarlo, pero se podía haber apagado con los pies el incendio. La gestión importa. A veces no eres capaz de evitar que el fuego pase, pero consigues que el fuego, en vez de pasar en 3 minutos, pase en media hora. O de ser un sitio inseguro para las brigadas, sea un sitio seguro para las brigadas donde ellos puedan hacer actividades. Por lo tanto, el qué importa, pero el cómo importa muchísimo. Yo creo que ahí hay mucho que ganar, especialmente en lo que a mí me concierne de gestión forestal. Y por ilustrar un poco esta problemática que tenemos con el abandono de la propiedad, en los cálculos que hemos hecho de los incendios solo en la provincia de Ourense, no cuento lo que ha ocurrido en el sur de Lugo o en otros lugares en Pontevedra, hay 250 comunidades de montes vecinales que les ha ardido algo, 70 que les ha ardido más del 90% de la superficie, pero a mayores de las comunidades de montes hay medio millón de parcelas catastrales afectadas por incendios. Muchas de ellas el propietario nunca lo sabrá. Y eso indica la situación en la que nos encontramos. Entonces no voy a abundar en mucho más, solo para complementar esto y para volver a realzar que si algunas cosas, algunos errores se cometieron desde el punto de vista de la gestión forestal, uno de ellos fue que la gestión forestal debía evitar el fuego y que la gestión forestal debería evitar los animales. Y esos fueron dos errores que en su momento, con el conocimiento y con la situación que había en aquel momento, son errores que debemos revertir. Son una parte complementaria de la gestión forestal, la existencia de animales, entre ellos los domésticos, y la utilización del fuego como herramienta. Y entiendo que en la zona, digamos, agropecuaria y ganadera, el fuego será un elemento importante e incluso una cierta cobertura arbolada también generará oportunidades para esa gestión. Y por eso decía al principio que lo importante es volver a recuperar esa complementariedad que seguramente por ignorancia o por otros motivos que tenían que ver con la situación económica y política de aquella época se olvidaron. Y ese es parte de lo que ahora estamos pagando el peaje de haber desestructurado lo que en algún momento estuvo estructurado. Por eso no me gustaba nada lo de desarrollar algo. No, no. Lo tuvimos desarrollado, adaptado a unas circunstancias, y lo desnaturalizamos, lo hemos convertido en espacios disfuncionales porque ya no son complementarios entre sí, ¿no? Bueno, pues muchas gracias a los cuatro. Creo que han sido contribuciones muy complementarias. No he visto grandes disparidades, ¿no?, en los planteamientos, sino todo lo contrario. Bueno, pues el turno es vuestro. ¿Alguien quiere hacer alguna pregunta, alguna reflexión? Breve. Las reflexiones breves, por favor. Tenemos micro. Bos días a todas e a todos. Agradecer a intervención dos ponentes. Para ver un pouco realmente en este momento os que vivimos a Galicia territorialmente e tamén a nosa provincia de Ourense, é evidente que o que dicía Juan ao principio, con unha serie de que a min se me ocurre en este momento que, bueno, que hai que complementar, pero que algúns deles para facer esta cesta están bastante deteriorados. Decía tamén José Ramón bueno, que hai que traballar moito para volver outra vez a que, bueno, unha serie de territorios e unha serie de explotacións teñan que poñerse en valor na nosa provincia e tamén en Galicia, e eso pasa. Desde o meu punto de vista, sí é certo que hai algunhas iniciativas, algunhas pequenas e tamén maiores e productivas, e que por aí tamén ten que abrirse unha vía importante, que é unha das partes da solución a este fracaso que temos agora, digamos, por chamarlle de algunha maneira, do mundo rural, a despoboación, etcétera, etcétera, que moi ben expuxestes todos vós e que debíamos aproveitar e potenciar. E é evidente que hai posibilidades e hai solucións. Pero a mí ocúrreseme que para facer este xunco, esta cesta, con estes xuncos, eu creo que o básico é saber, principalmente que temos que ordenar o territorio. E para ordenar o territorio significa que ten que haber, digamos, un impulsor e ten que haber alguén que construya, entre todos, por suposto, pero como aí decía alguén tamén, esto requiere cartos, requiere iniciativas políticas, requiere iniciativas legislativas e, por lo tanto, claro, non podemos deixar pasar outros 100 anos sin ter en conta todas estas cuestións. E facendo simplemente iniciativas, digamos, parciales que poden, sí, resolver a problemática sectorial de unha zona, pero é que o territorio en Galicia é un territorio diverso, é un territorio, desde logo, minifundista en general, pero sí se ten posto en valor que aqueles territorios ou aquelas zonas que reconvertiron o minifundio en o territorio de concentración e foron capaces de non deixar a concentración outra vez abandonada, porque se tiraron moitos cartos nas concentracións, porque evidentemente se fas unha concentración para facer unha parcela, unha gran parcela, donde poidas ti explotar o medio rural cunha explotación agraria ou cunha explotación gandeira, e logo despois pasan 50 anos e o que a poula que tiñas pequena ou as 12 poulas que tiñas pequena, tela é unha poula máis grande e sigue sendo poula, por aí o progreso e a mellora do medio do mundo rural non vai a vir. E, polo tanto, eu creo que sí, hai que planificar o territorio, hai que complementar a actividade gandeira, de como se está facendo. Hai exemplos por aí, José Ramón sabe que hai prácticamente algúns gandeiros empresarios que están utilizando o monte, parcelas de veciños, alquiladas, compradas, e que realmente están facendo unha labor importante que complementa ao sector de Juan de prevención de incendios, etcétera, etcétera. O outro día me decía un paisano, é que esta xente había que non cobrarlle, alguén dixo aí que había que, creo que foi José Ramón, que non cobrarlle impostos, porque, vamos a ver, a hora dun helicóptero para apagar un incendio é muitísimo, moitísimo, moitísimo. Isto é un exemplo, non é, quero dicir con isto que sea unha auténtica realidade, pero do que un gandeiro con 300 cabezas ten na súa parcela é capaz de evitar ese gasto, non? É máis, seguramente había que legislalo, subvencionarlle o tractor ou a desbrozadora para que siga desbrozando o monte. Bueno, ese é un exemplo sui generis que pode ilustrar un pouco o que a xente pensa en general. E, polo tanto, pois, bueno, a min agradecerlle a todos o que nos hayan ilustrado con esta cuestión e logo hai que buscar realmente o, digamos, o autor de que se poña aí, que son varios, para construir este cesto. Moitas gracias. Sí, por ilustrar o exemplo. Este ano, nos incendios da provincia de León, tivemos dous helicópteros do exército holandés con coste de operación, coste de operación con tripulación, 15.000 euros hora durante máis de 10, 12 días. É dicir, si a nosa situación é que imos necesitar ese tipo de investimentos ou de gastos no momento que temos a catástrofe, o que estamos é a cambiar a realidade das cousas. Me refiro, o nivel. De gasto para a comarca que los axudaron a defender, e gracias a Dios que estuveron, porque axudaron e fixeron moito, pero entón non nos doe no momento que vemos as lapas gastar o que faga falta e traer, xa digo, dous helicópteros de transporte do exército holandés pagados polo servicio, polo o dispositivo de emerxencia da Unión Europea. Son dos helicópteros máis caros, 15.000 euros hora con tripulación, dous helicópteros, 30.000 euros hora de traballo. Obviamente, o exemplo que di, si ese vai ser o noso esforzo económico en áreas rurais, pois entón a profecía autocumplida é o que vamos a ter que seguir gastando moito máis veces. Non? Ah, queres? Sí. Igual os poucos que quedan había que manter que continuaran, por lo menos por unha... Non somos, eu penso que nós aquí en Galicia somos moito de copiar. Somos moito de ir ao bar, si alguén quere facer unha cousa, estar un pouco quietos ou calado, a ver se se estrella, pa despois contar xa o dicía eu. En cambio, si ten éxito, despois vaino facer por outro lado. Entonces, unha das tamén das propostas é os poucos gandeiros que queden, os poucos que teñen unha explotación forestal, azufrarlle con cuartos. Pasta. Para que? Digan, é que se cobra moito. Pon ovellas. É que se ten ganadería que cobra moito. Pon vacas. Non é como as farmacias, non teñen cuota. E que sea unha profesión de que alguén poda chamar. Se conocedes a algún rapaz que a súa ilusión con 19 ou 20 anos sea ser gandeiro ou ter ovellas e cabras, me lo contáis. Porque no creo que sea el caso. Exactamente. Entonces, é unha das opcións, oye, que o mismo que estades vendo hasta ahora cando era o tema das pitas, é que me ponen, me piden tantas cosas e non sei que, non sei cuánto. Eso é por a denostación que ten a actividade agrícola e gandeira porque nadie se pon a falar no periódico nin na televisión de que se quere montar unha zapatería lle exigen tantas cousas. Unha zapatería, pois non pasa nada, pero pa pitas, ou pa vacas, por favor. Son cousas que, bueno, por lo menos localizar cando hai unha enfermedade europea, saber quen ten pitas, non é pa matar a nadie, non? Bueno, máis que nada por eso. Bos días. Yo creo que está todo muy bien y yo soy pro potenciar el rural y potenciar Orense. De hecho, estoy intentando que vengan emprendedores a Galicia y que se les deje hacer, porque claro, está muy bien que hagas un emprendimiento de gallinas, pero como luego no tengas vivienda, pues tienes un problema. O sea, es un proyecto conjunto en el cual todas las administraciones y toda la gente tiene que involucrarse y de una vez unirnos, porque vamos a la calle y todos hay que unirse, hay que unirse, hay que unirse, pero luego se hacen cantidad de planes dispersos que lo único que generan es pues pequeños proyectos que se van diluyendo como un azucarillo. Y después, yo siempre medito mucho sobre este tema y últimamente me hago dos planteamientos. Primero, 38.000 aldeas en todo Galicia, o sea, a lo mejor no hay que hacer una Galicia rural, no urbana, sino una Galicia urbana rural o algo parecido, donde vivas en el pueblo, pero como decíamos antes al principio, no tanto como dicotomía, sino habrá que acercar, separar, segregar las ciudades, ir hacia el rural, porque todo está muy bien, pero no tenemos transporte para los pueblos, tenemos muchas cosas termales, montañas, experiencias, pero luego si no tienes un coche tampoco lo puedes hacer y el transporte público, pues tampoco vamos a hablar de ello. Y lo segundo, estamos en la universidad, José Ángel, y hay que preguntar a los jóvenes, porque aquí estamos todos mayores y decimos, sí, hay que potenciar el rural. Aquí veo 4 jóvenes. O sea, la pregunta es si los jóvenes quieren ir al rural. Porque eso también a veces yo lo estoy planteando, ¿no?, en otras perspectivas del mundo de economicista, como puede ser el tema laboral, y a lo mejor hay que a preguntarle más, pero vosotros queréis ir al rural, porque si la gente joven no va, como tú bien decías, ¿a ti te apetece montar una granja de gallinas o de corderos o tal? Igual te dicen, pues no, yo estoy a otras cosas, ¿no? Gracias. David, por alusiones. Bueno, a lo mejor el hecho de que no haya jóvenes no es culpa de ellos, sino del organizador. Sino del organizador. Bueno, se vive en tiempos complicados, no debemos de olvidarnos de cuando nosotros éramos jóvenes, teníamos unas sensibilidades pero otras no. A veces acusamos a los jóvenes de que no leen el periódico. Yo confieso abiertamente que cuando estaba en la universidad no leía el periódico, ni el Marca, tan siquiera, porque estábamos a otra cosa. Teníamos otras prioridades. Los jóvenes tienen otras prioridades. Lo que pasa es que no sabe, ahora que somos, que percibimos unos problemas que cuando éramos jóvenes no percibíamos, deberíamos de ser nosotros también más persuasivos y capaces de... Ahora, Hay muchos jóvenes que están sensibilizados. ¿Alguna intervención más? Un joven. Espera. Bueno, póñome de pé entón. Quería preguntar dúas cousas que era, falouse de que se estaban favorecendo oligopolios e de que estaban subindo os prezos, bueno, no sector primario, no medio rural. Eu preguntaría como podemos incentivar o crecemento das empresas para que se poidan protexer de que acabe todo en oligopolios e de que poidan adaptarse a este tema de problemas de crecemento de prezos e todos estes problemas que sinalaron algúns dos poñentes. E logo, estanse ofrecendo algunhas oportunidades como minería, biomasa ou renovables, aparte do turismo rural e o termalismo. Entón, querería ver como abordades vos estas oportunidades que se están ofrecendo ao medio rural de Galicia e de Ourense en concreto, como as abordades, que perspectiva tedes sobre elas. Graciñas. No, eu refería ao tema de oligopolios ou monopolios como unha consecuencia. O sea, si no medio, na comarca, pois, por exemplo, para ser en Verín, si desaparecen, hubo un momento que non tiñamos tintorerías. Cerraron todas. Entonces, se queda unha, pois, ou che limpio o traxe por 40 euros ou se non levo a Ourense. Eso é un monopolio. Entonces, me refiero nese sentido de que menos xente, menos oportunidades e as poucas que poden aguantar, porque teñen un sostén económico, están mellor xestionadas ou que sea, ou provocan oligopolios e incluso chegando a un monopolio que ao final fastidia o medio urbano, non? No das minerías, pois, eu, meu negociado non é, pero, oye, todas as oportunidades de que haxa traballo aquí, ben levadas e con cabeciña, non lle vexo moita historia. Incluso centrales nucleares ou o que sea, todo o que dé traballo, oye, ben levado cos controles que hai hoxe por todas as esquinas, que non podes facer absolutamente nada sin que este todo mirado, pois oye, aquí o que fai falta é traballo, como unha vez nunha reunión que dicían na provincia de Ourense que non sei que de contaminación. Dice, nós o que queremos é contaminación. Nós o que queremos é contaminación, porque cando hai contaminación é que hai movimiento. Aquí non hai contaminación ningunha. Levántaste pola mañá, está todo fresco, todo tal, pero non hai. Entonces, non chegar ao extremo, pero que haxa xente, que haxa movimiento. Decía un vello do pueblo, neste sitio, nos pueblos, ir das castañas ás cereixas, das cereixas ás castañas aínda menos mal. Pero desde a época das castañas á época das cereixas, nesta época, que vas nos pueblos por aí adiante que non tes nin a quen preguntar, porque xa non hai nadie nos pueblos, é complicado. Entón, todo o que dé oportunidade de traballo, benvida sea, benvida sea. Bueno, preguntabas un poco qué podíamos hacer, un poco pensando también en el turismo, en lo que es la parte termal y en general en el turismo rural. A ver, yo no he venido aquí a hablar de los problemas del rural, porque de entrada no soy una especialista, pero he intentado transmitiros lo que es un proyecto de éxito que se estudia en estos momentos en diferentes universidades, ¿no? Que es el caso del termalismo y en concreto en el caso de Mondariz, ¿no? Cuando nosotros nos encontramos con el recuperar este proyecto de los Peinador, nos encontramos con una zona totalmente paralizada, una zona rural, tanto Mondariz como Mondariz Balneario, como Ponteareas, etcétera, todo lo que era el condado de Paradanta totalmente paralizado. El termalismo había quedado en el olvido, ya no se llevaba, no estaba de moda, pero sobre todo implicaba una serie de gente mayor. Una de las primeras cosas que se planteó en esta segunda parte del proyecto fue precisamente conseguir que la gente joven quisiera venir a Mondariz, quisiera venir al balneario. ¿Cómo? Pues a través de un spa. La única forma que teníamos de conseguir que las nuevas generaciones se incorporaran a las aguas minerales era precisamente darles la posibilidad de ese ocio termal que los atrajera a ese tipo de turismo, a un turismo de bienestar, a un turismo de salud. Ha funcionado. ¿Hacia dónde vamos ahora? Hacer un turismo termal mucho más personalizado, Que busca un poco tratar pues problemas como puede ser el estrés, pero sobre todo que implique un poco lo que yo intenté desde el principio explicar, que a lo mejor pues me lié y no pude, pero que implique no solo al balneario de Mondariz, sino que implique a todo el territorio gallego. Lo que os comentaba de Nueva York no es un punto de partida de traer gente, gente y gente, sino es la idea de construir un camino a través del camino por toda Galicia para que la gente recorra ese camino, pero que además consiga descubrir pues la parte termal, que consiga descubrir pues en la zona de Lugo las diferentes bodegas, que consiga descubrir en Orense pues la zona de los monasterios. O sea, el implicar un turismo global que lógicamente que recorra el rural. Si tú no consigues traer a gente, el otro día tuvimos una reunión en La Toja, por cierto, de diferentes agentes turísticos, y ahí precisamente se hablaba de eso, de que teníamos que darle a la gente lo que quiere para venir a descubrir el territorio, que después aquí encuentra algo más, que además incluso encuentra la posibilidad de quedarse a vivir o a trabajar aquí gracias al teletrabajo, o que encuentran una maravillosa casa en un pueblo de Lugo, de La Coruña, y piensa en una segunda casa, ¿no?, para su jubilación o para veraneos o para incluso montar algún tipo de negocio, es posible, pero lo importante es atraer a la gente aquí. Al principio comentaba Barquero lo del tema de que Mondariz era poco conocido en Galicia. Desgraciadamente, a veces las cosas en su propia casa son unos desconocidos. Fuera somos muy conocidos y atraemos a gente de todas partes porque quieren venir precisamente a descubrir la realidad del termalismo, la realidad de las aguas medicinales gallegas. Si nosotros lo hemos conseguido, cualquier sitio, Baños de Molgas, que acaban de comprarlo, La Toja, que está cerrada, otro sitio cualquiera lo puede conseguir. Por eso os explicaba al principio, creo que hay que potenciar los valores del rural, creerlos y venderlos de una forma lógicamente ordenada. No nos sirve de nada llorar ni decir los problemas que tenemos. Os puedo explicar 50.000 problemas que surgen todos los días en Mondariz, que han surgido a lo largo de estos 3 siglos y que se han conseguido superar o por lo menos vadear, ¿no? Que yo creo que lo importante es plantear un proyecto global, pensar en que tenemos muchas cosas que la gente de fuera quiere y que la gente de aquí también quiere. Yo vivo, soy de Vigo, pero vivo en Ramallosa, en la entrada de Bayona. Me he ido ahí por buscar tranquilidad, por escapar del sofoco de una ciudad que está creciendo mucho. Lo mismo que me pasa a mí, le pasa a muchísima gente. Pero para eso hay que poner puentes, hay que ser positivos, hay que sumar, hay que pensar que lo privado y lo público se puede sumar a hacer ese tipo de cosas. O sea, de nada vale dar datos de lo mal que nos va, de nada vale decir que tenemos una población envejecida y que no somos capaces de atraer a la gente joven, porque sí que se puede hacer. Nosotros hemos conseguido que toda la zona crezca, gente joven de 20, 25, 30 años, que están trabajando a la vez que están estudiando, que vienen a trabajar con nosotros el fin de semana de camareros, de masajistas, y que además el resto de la semana están en las diferentes universidades gallegas. Vienen allí, lógicamente, porque hay posibilidades de ganar dinero, pero también vienen allí porque están haciendo un trabajo que les gusta y se lo pueden preguntar a todo el mundo porque lo dicen. ¿Por qué? Porque yo creo que vendemos positividad y futuro. Y el futuro muchas veces no está en la parte económica. El futuro muchas veces está aquí, en las ganas que se quieran hacer las cosas. Yo soy una defensora de los proyectos, de las causas desde siempre, ¿no? Pero creo que las ideas y el corazón muchas veces llegan más allá que los números, que las subvenciones, que los políticos, etcétera. Creo que Galicia tiene un potencial increíble y, sobre todo, el cambio climático nos está poniendo de moda. No nos dejemos arrastrar por las modas, no nos dejemos convertirnos en una ciudad masificada, en una región masificada. Controlemos eso, pero aprovechémoslo, porque yo creo que eso para la identidad gallega es fundamental. Bueno, última. Vale, en principio paréceme unha boa nova. Cando eu era pequeno queríamos xogar ao fútbol, o primeiro que facíamos era elexir onde estaban as porterías e cal era a liña de fora, non? Sin dibuixar o tabuleiro de xogo non xogas. Entón, se ahora mismo en algunhas das zonas que temos no noso medio rural non coñecemos o tabuleiro de xogo, non sabemos quen é quen, onde están os marcos de quen, pois vai ser difícil xogar, xoguemos o que xoguemos, non? Por tanto, se xa esa primeira, polo que percibín, esa primeira idea da propia asociación e da propia axuda vai permitir esclarecer o terreo de xogo, xa me parece unha boa nova, porque a partir de aí entón podemos empezar a xogar, empezar a buscar que alternativas ten eses terreos, etcétera. Na situación da que temos agora, un dos problemas que temos é detectar como se fora o campo minado, as minas. Donde están as parcelas que xa non hai maneira de atopar eses propietarios? Porque ás veces falamos de agrupar, e no eido forestal falamos moito da xestión agrupada, conseguimos motivar xente que se pon diante dese proxecto pa diar, e despois polo medio, como un queixo de Gruyère, todo cheo de xente ilocalizable, hasta que non chega o tractor, pero bueno, ilocalizable en moitos dos casos, non? Eu creo que aí hai que ser tamén do punto de vista normativo e xurídico máis ambicioso, non? Eu son dos que de algunha maneira, ademais de incentivar ao que está, pois hai que empezar a tomar conta do que xa non está, nin vai estar, nin podemos esperar máis por el. E que ademais está xerando un prexuizo colectivo. Hasta non fai moito, se eu tiña a miña parcela abandonada era o meu problema, eu estaba deixando pasar unha oportunidade, se o podíamos entender así, polo tanto, era o meu problema, e agora empeza a ser o problema de todos, porque se fora eu só, pois podo quedar aí como unha illa, pero como ese abandono se estenda, empeza a facer problema para os que están facendo a actividade, para os que mesmos que viven alí, e para todos os que temos que pagar ese helicóptero holandés que ten que ir a apagar o incendio cando chega. Entón, está deixando de cumplir a propiedade privada, que eu, obviamente, respeto, pero está deixando de cumplir o seu fin social, porque a propiedade privada, según a Constitución, tamén ten un fin social. Polo tanto, eu, ademais, o defendí moitas veces, son partidario de coller esas parcelas vacantes, unha vez investigada a propiedade e unha vez clarificado que non é posible atopar a quen, e incluílas, digamos, vamos a decirlo así, tuteladas, neste caso polos poderes públicos, dentro da agrupación, garantindo os dereitos dun futuro propietario que pudiera chegar, pero non impedindo o desenvolvemento desa, e sendo mesmo un incentivo de decir, se o 70% estades de acordo e o 30% xa é irrelevante, ese 30% o tedes, digamos, casi como beneficio de dúbida para ser tutelado. Porque no noso país, unha das razóns polas cuales non temos, como pasan outros, nenos na rúa, é porque temos sistemas para que eso non ocurra. E temos familias tuteladas, temos orfanatos, é dicir, temos unha serie de aspectos que permiten que nun fillo sin pais ou sin pais que se preocupen del non estea na rúa. Tomamos medidas de xeito administrativo e mesmo con cooperación de particulares, como poderían ser as familias que tutelan, en algo moito máis sagrado que a propiedade privada, que sería a persona de un menor de edad, non? É dicir, si tomamos esas medidas, ninguén, non acabou o mundo. No caso das parcelas, aquelas parcelas que xa non son de ninguén, que están xerando un problema, están xerando externalidades negativas, é dicir, prexuizo para a sociedade, ten que haber un sistema de que podan ser tuteladas como mínimo pola xente que aínda sigue activa, porque é a única alternativa que temos de ter esa maneira. Si eso é parte do que teñe que facer que a asociación, eu xa salgo contento porque para mí xa é unha boa noticia. Última pregunta. Bueno, básicamente quería matizar un poco lo que dijo Amalia acerca de la importancia de incentivar el termalismo en la gente joven, porque es cierto que vemos muchas iniciativas de traigamos a los jubilados a las aguas termales, pero yo tengo un hijo de 23 en casa que vive en Santiago y cada cierto tiempo tengo 7 chicos en casa que vienen a las aguas termales de Prexigueiro, que no tienen un desarrollo como tienen ustedes en Mondariz y que vienen de Coruña, de Ferrol, de la Estrada y vienen encantados. Entonces, lo que dice definitivamente es una realidad. Ellos están interesados, pero no encuentran una oferta dirigida a ellos. Entonces, definitivamente hay que hablarles a ellos. Antes me olvidé de comentar una cosa. Gracias. Todo ese desarrollo que se ha hecho en Mondariz, lógicamente, llevamos mucho tiempo, ¿no? Nosotros vamos detrás de Europa y después aquí marcamos, pues, por decirlo de alguna forma, un protagonismo. Pero eso lo puede desarrollar cualquier centro termal, cualquier balneario, cualquier villa rural que pueda tener aguas mineromedicinales. Nosotros cuando llegamos al balneario, eso estaba durante un determinado momento, se alquiló a Meliá porque había que construir un equipo base, ¿no? Y nuestro actual presidente, que es economista, no tenía ningún tipo de formación en el sector turístico. Y después asumió en el año 2004 ya la gestión directa, ¿no? Cuando llegamos allí nos encontramos, bueno, pues que había una serie de ideas preconcebidas que no daban pie a poder desarrollar el proyecto. Y una de ellas era que llegaba el mes de mayo, se cruzaban de brazos y decían, bueno, cuando llenen los hoteles de la costa, la gente que no coge allí vendrá para aquí. Nos negamos, dejamos claro que eso no podía ser, que nosotros no teníamos que depender con los valores añadidos que teníamos de las aguas, de las instalaciones, de la historia, que no podíamos estar de brazos cruzados esperando a que llenara el hotel de la playa de Samil, el Talaso de Bayona, la Toja, etcétera. Y entonces ideamos un proyecto, ideamos un pequeño plan que era dar un valor añadido más a el rural de Mondariz. Y era la posibilidad, en ese momento nos habían dado un premio que era el internacional, el Traveler Internacional, y nos consideraban el mejor spa de España. Entonces, el palacio, o sea, lo que, el, nuestro spa, el Palacio del Agua. Entonces decidimos construir algo con las Islas Cíes, porque en ese momento acababan, año 2012, acababan de nombrar a las Islas Cíes como la mejor playa del mundo. Entonces decidimos unir las dos cosas. Año 2012, todavía el señor Abel Caballero no había descubierto a las Islas Cíes. Decidimos vender por la mañana la mejor playa del mundo y por la noche el mejor spa de España. El aluvión de reservas fue increíble, no hicimos ni siquiera una oferta turística tradicional, sino que sencillamente lo comunicamos y la gente decía, ostras, es que me voy a Galicia y tengo las dos cosas. Tengo el agua salada, un sitio maravilloso, y tengo por la tarde un sitio tranquilo donde alojarme y por la tarde me puedo ir a un spa y beneficiar de las aguas termales. Rompimos a partir de ese momento, no nos cruzamos de brazos en mayo para esperar que primero llenara la costa, que los madrileños bajaran a las playas y que después vinieran al balneario. Nosotros hoy por hoy tenemos una lista de espera durante todo el verano tan grande o mayor que el resto del año. Es que tenemos lista de espera en estos momentos para este fin de semana, estamos hablando de 80 personas, de 80 habitaciones. Yo no estoy diciendo que seamos los mejores, hemos aprendido en el camino y hemos llevado muchos tortazos, pero se puede hacer eso. Baños de Molgas Ha estado cerrado, lo van a abrir, esperemos, van a hacer un proyecto maravilloso. Hay que apoyar ese proyecto. ¿Por qué? Porque eso va a generar un montón de riqueza para la zona, para un ayuntamiento que en estos momentos está totalmente parado. Y eso implica, además del proyecto, ayuda de todo tipo. Porque yo creo que eso es una parte de que el rural crezca y el rural sea un destino interesante para todos. Bueno, ha llegado... Ha llegado la hora de agradecer a los ponentes su magnífica contribución y, por supuesto, al auditorio también. Nos vemos en un futuro próximo. Gracias a todos. Gracias.